Logo da boa acollida do ano pasado, Zona Aberta de Vilagarcía impulsa a segunda edición da súa ruta de tapas e compras. Presentamos a segunda edición da ruta de tapas e compras, que se atopa sempre dentro das actividades que fai a asociación como dinamización para promocionar non só a gastronomía, sino tamén o noso comercio de proximidade, non? A ruta vai arrancar este xoves ata o día 14 de xuño. Os horarios, digamos, que van a incluir esta ruta das tapas serán de mañán de 12 a 2 e de tarde de 7:30 a 9:30. Por suposto, tamén ata fin de existencias, quero decir, se acaban as tapas que teñen feitas para ese día, pois bueno. Este ano participan 11 establecementos, tantos como o ano pasado. As propostas son do máis variado. A nosa proposta este ano é un falso nigiri de atún rojo, de tartar de atún rojo. Vai constar dunha base de sopa pasiego, cun guacamole casero, un arroz de nigiri cun tartar por encima e despois aí cun aderezo de kimchi teriyaki, unhas salsiñas da casa nosa. A nosa proposta para este ano é arousa nun bocado. Trátase dun mexilón con mayonesa de escabeche que se come todo, a cuncha tamén, porque está feita dunha masa crujiente. As tapas terán un prezo único de 4 euros. Ademais, este ano, en colaboración con Martín Kodax, ofrecerase a posibilidade de levar a tapa e unha copa de viño por 6 euros. A hostelería non só sirve para vertebrar a nosa forma de relacionarnos socialmente, con amigos, familia, sino en poñer en valor os produtos e o bo facer e a profesionalidade da hostelería, non? E temos algo moi atractivo aquí, que é algo polo que nos visitan por os nosos paisaxes, nos visitan por os nosos ambientes, nos visitan por a nosa cultura, pero tamén nos visitan por a nosa gastronomía. Ademais da votación popular, tamén haberá un xurado profesional. O xurado ten que ser o máis obxectivo posible e nos fai moita ilusión porque sí que Vilagarcía é unha referencia de tapas, non? Sobre todo nos Alnés. A cantidade de bares e de variación que temos, porque aquí temos boas carnes, bons peixes, bons mariscos, o sitio de referencia. É unha oportunidade tamén para pois expoñer un pouquiño o que se fai na vila, non? E cada un dos cociñeiros pode elaborar unha tapa un pouquiño especial para ese día con ese maridaxe. O público, entre tanto, poderá votar polas súas tapas favoritas e optar a 3 vales de compra de 100 euros cada un.